moi boas a toda a xentuza que lle andades levando aquí un día máis administrando a nosa vila metrópolis de Nova Quintáns. Neste episodio hai varias cousas que facer. Hai aínda flecos como este que ir decorando e ocupando aquí tamén. Temos que ir crecendo, facer crecer estas cousas. Esta rotonda, deberíamos de crear esta nova. Que por outro lado, sí, vale, así que lle puxemos distrito e este, sí, tamén está nunha parroquia. O que non... Bueno, sí, porque aquí é... Vale. Vale. Imos por aí un pouquiño de industria. Esto está enchido. Imos darlle... Vale. Que precisamos? Tendas. Non quero que quite as árboles, vale? Por aquí. Isto así. E por aquí tamén. Imos quitar isto. Imos por aquí un paso peatonal. Imos por aquí vivendas. Mentras que aquí vou por oficinas. Aquí no, aquí vai ir así tendas tamén. Nos bordes. E aquí máis oficina. Vale. Gustaríame que puxera sí, porque aquí non pon o porcentaxe de ocupación. Que a todo isto, este cable sobra xa por aquí. Este cable sobra. Por aquí non hai cemiterio ni nada. Vou por un aquí. Non sei se lle chega... Ah, sí que lle chega. Aquí tamén lle chega, así que vamos a abrir xa isto. E aquí entendo que tamén. Vale. E así podemos ir facendo a vía do metro. Algo sinxeliño, non?
que veña de aquí para aquí. Aquí conectamos tamén con esto. Y algo así. Vale. Y ahora déxame pensar como debería ser isto. A ver. Por que dirección vai? Temos o que vai hacia aquí e outro que vai hacia aquí. Vale, se conectan para todas partes, estupendo. Vou facer, non vai a percorrer toda a cidade, vai vir por aquí. Aquí vai dar media volta. Pode chegar ata aquí. Ata isto que é a zona industrial. Sí, ata a zona industrial pode chegar e voltar. Aquí e pechamos. Vale, outra liña de metro feita. Canta xente está me a levar? Ah, 180. Casi todos... No, iba a decir que todos son turistas, pero no. Turistas levo moito... 400 turistas. Recibo che por de color vermello, amarelo. Bueno, por ahora pode ser ese metro total. Vale, se está conectada esta parte. Ben, estupendo. Máis casas. Aquí está demasiado preto disto. Penso que vai ser mellor por oficinas aquí. Vale. Iso por un lado. E por aquí seguimos por casiñas. De feito, podemos eliminar esto e quitarlle estas dúas para poder facer un paso peatonal por aquí. Entón por aí xa, así. Que está pasando por aquí? Falta traballadores formados. Uni aquí non chega. Aquí non sei por que non chega. En teoría debería de chegar. Non hai capacidade. Pero ainda non puxemos esta universidade. Vamos poñela por aquí.
Dame unha rabia non poder meterlo aquí en medio. Vale. Vou facer, ahora que vexo por aí, unha liña de bus que traia xente de aquí para a zona aquela. Vale. Vai vir outra aquí para Balaídos. Que veña por aquí. Estou buscando así unha zona turística, non? Nah, esta no me gusta, esta línea. Pero sí que podemos hacer unha entre estas tres. Vale, por aquí sí. Que teño sin querer, por aquí, que veña.
Vale, a ver cómo funciona. Em, ¿Cuál eres? Eres esta, la línea 9, gris. Vale, a ver qué tal. Vale, tamén procesamos moitas tendas. Vale, e nada máis, vamos a esperar a que crezca un poquinho. Podemos vir a centrarnos por aquí. Non sei se mover isto, pero se o movo a donde? Pero agora vou deixar aquí, porque penso que non molesta moito. Imos xusto sobre todos aquí. Vale, unha de estas para que se vaya mantendo aquí. Agua ten, electricidade debería ter. Ainda queda moito espacio por que crezcan. En canto a parques non sei como vai por aquí. Bueno, máis menos. Non sei. Non se está a disfrutar moito. Vale. Este xa me sobra. Pero sí que aquí voy a por así algúns árboles. Pero que árboles si poño.
No. Guau. Déjame ver cómo vai isto por aquí. Supoño que ainda non, claro, outras paradas. Vale, son moitos por outro lado. Vale, o primeiro que vou facer con este autobús vai ser quitarlle vehículos, ten moitos. Voullo deixar en 9. Fíxome agora como vai eso. E isto mellor podíamos facer un peirao para que viñese máis xente. Ay, Dios, qué mal me quedó esto. Ah, creo que non tiñamos ningún destes. Vale, imos a facerlle como lle fixemos no outro. Así, unhas árbores aquí.
Vale. Aquí é verdad que fixéramos este caminiño. Pero parece que non o emprega moita xente. Va a casa. O sea, traballa aquí e vive aquí. E vai camiñando, de aquí a aquí. A ver cal é a ruta que fai. Cruza o parque este, que a verdade é que penso que é dos que máis chulo nos quedou. Ah, non, pilla aquí un bus. Pilla aquí un bus, é cal pilla. Hai moita xente aquí esperando por buses. Aquí temos un hub ou é solo... Aquí non sei se temos... Non é solo o branco. Cantos temos? Do branco son 7, vale. Voulle por un par máis. Vamos chegar aos 10. Bueno, será agora que con 10 non solucionemos isto. Vale, este barrio bah, é así máis humilde, gústame, aínda que ten chalés. En serio viven 5 familias aquí dentro. En fin. Vaya densidade do tráfico. 84, que ben, que maravilla. Vale, moito ruido, pero bueno, estás en zona industrial, sinto decirche que... Vale. Aquí, como é obvio, moita xente ven a aparcar. Tamén aquí, entre o metro e o autobús, moitísima xente. A ver, podemos ir decorando isto. Bueno, primeiro penso que deberíamos facer, non, un camiño por aquí. Vale, que veña pa aquí e aquí. Vale. Ahora vou por dúas árbores tochas aquí. Mira, podemos por aquí outra, outra e outra. E polo medio, non sei. Aquí uns olivitos. Em, O malo deste árbol, o sea, de preto encántame como se ve, pero de lonxe, é durísimo. Vale.
Vale. A ver, ti, cara onde vas? Vive aquí. Estás sin traballo. Ti vai ao instituto este insti. E vives lo camiño que ten que facer este fulano. Pero bueno, o metro isto mellor chega rápido. Pero vou eliminar estes dous tamén. E vou por carballos. Vale, así ten máis sentido estético. Vamos por algún así máis baixiño. E vale, así gustame máis, marcando unha separación entre o colexio, instituto e biblioteca, coa universidade, coa cidade da uni. Poderíamos facer outra liña de bus para aquí, para que a xente veña á uni.
Pero esta línea sí que vaya a ser muy, muy, muy pequeña. Uninorte. Que le va a ser un tocho, pero van a ser pocos. A priori van a ser 5. Esta é a mágoa que é moi pequena. No. Ningún ángulo dado, cabrón, Pam, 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 que poño eu aquí? Ay, Dios, vai coincidir todo mal, me cago en... No. Ai, teño poucos cousas que poder porlle.
Vale, bueno, no me desagrada de todo. Comimos por aquí. Aquí xa temos bastantes torres. E tiña aínda algunha torre que outra por colocar por aí. Algunha que outra torre tiña eu. Ainda teño que pôr isto, pero isto dixéramos que iba a ir para aquí. Este molaba colocalo nunha zona potente. Non quedaba mal aquí. Penso que se ven de toda a cidade. Vale, iso por aí, ahora a electricidade. Vou no alonxar. Pero non, eu estaba buscando outra cousa. Isto fáltame por poñer. Así creo que está bastante nivelado. Vale, full zona de oficinas por aquí, por lo que vimos por aquí casas.
Imos por un parking. ¡Ah! No hay nada mellor que porlles un parking. Mira que ozan no cun parking. Hai calor, xente. Bebede moita agua. Ainda sigo dando voltas a isto, eh. Este era o que estaba a buscar, en verdade. Ainda temos que colocar isto. Estupendo. Gústame aquí como queda coa ópera, unha sala de exposicións. Está ben. E xa ten as conexións feitas, así que estupendo. Que merda é isto? Podía pôr por aquí a plaza esta. Onde carallo foi? Bueno, a ver onde estaba aquí. Pensaba que tiña que reflexar isto. Lixo, temos problemas co lixo.
Pero claro, estas ainda non están a funcionar. Vese moito movimento por aquí. Este era o cole, non? Mm. Este cole gustame moito, a verdade. Pero vale, sí. Em, este tamén está moi chulo, este edificio. Em, podemos porlle algún tipo de... Aquí. Ay, señor, dame paciencia. ¿Qué merda é isto, por favor? No, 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 no. Vale, no, vale, no, no.
Eso casi prefiero hacerlo así, eso está. Necesitamos otra depuradora. Wow, boísima mancha de merda que temos en medio do mar, eh. Aquí ainda temos que seguir decorando, pero bueno. Ai, como vai o autobús este que fixemos? O gris leva 200 pasaxeiros. 200 pasaxeiros. No, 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 no. Quítame esto, quítame esto. ¿Dónde me trouxo? Bo, ahora teño que buscalo. Que edificio está ardendo? Pasa algo coa sanidade? Non deberíamos ter problemas con sanidade. Vale, aquí énchese. Aquí sigue cheo, o sea, vacía se volve a encher. Sigue cheo. Vale, creo que hai que meterlle máis coches. Uf, vai moi cheo, non pensei que iba a ter tanto éxito esta línea. Hai semáforos aquí. Xa non me lembraba desa fábrica.
Nah, este vai sobresaturado. Voulle por un par máis e o vehículo vai ter máis capacidade. Este por un lado, logo faltanos por ver esta. Ben, recolle bastantes aquí na uni. Vale. Moitos colleron na última parada para baixar aí. Bueno, vale, aquí xa vai menos xente. Vale, baixou, subiu bastante xente. O mesmo que antes. Tiña que ir por este barrio. Vale, aquí xa se valeirou un pouco. Aquí xa vai medio valeiro. Non, esta creo que funciona ben polo xeral, eh. Tamén polo que vexo moita xente ven para aquí. Basta cantas fábricas que hai aquí. Non me queixo, funciona ben. Eh, eh, Imos borrar un par de interseccións. Esta é bona deixar, igual que esta. E aquí había outra onde o Palacio da Ópera aquí. Non ten sentido. Un stop para entrar na rotonda xa vai guai. E bueno, e en resumidas contas, pois eu penso que para o episodio de hoxe, pois está bastante ben, eh? Ao final non comezamos a construir este, pero bueno, xa como quen di, rematamos de facer esta rotonda, ainda temos que ir recheando estes ocos, aquí ir a outro barrio, imagino, aproveitar e vir por aquí e facer zona de casas. Aquí non, como están isto, pois poño que xa deixarei aí descampado, faremos por aquí algo. Pero bueno, vai marchando todo. Así que nada, espero que tamén vos este gustando a vos o esta serie en xeral e bueno, que a estedes disfrutando tanto como a min. E así dai like, suscribidevos, comentade, compartide, bebede agua para mantervos vivos e seguir vendo as series da Canle. Así que nada, xente, besitos e chao.